comentarlo a vos primeiro, intercambiar con vos, pensamos, pois máis tranquilo. Antes de nada, daros as gracias por acudir a este comité educativo, que é o primeiro do novo curso 21-22, que basicamente ten como objetivo do pasado mércores, onde se fixou, ou se ratificou, mellor dito, se ratificou a ICANN, con todo o que sabemos, mascarillas, a grupo perspectiva organizativa do sistema neste contexto, e que van ter unha incidencia, unha especie de balance e de recordatorio de todas as actividades, moitas horas en este día de agosto, pero tamén a Fátima, que está algún xeito tomando para explicar e para expoñer os dous temas. Vimos de ter a primeira reunión para o próximo curso do Comité Educativo, un órgano que foi creado o ano pasado para axudar e complementar o traballo da Consellería de Educación, que se demostrou ser moi positivo ao longo do pasado curso. Queremos que así siga sendo no actual, que poidamos compartir e planificar con eles o desenvolvemento dos traballos que temos que facer, e basicamente nesta primeira reunión compartimos os acordos da conferencia sectorial, falamos tamén do proceso de vacinación do alumnado maior de 12 anos e chegamos á conclusión de que Galicia está preparada para facer frente ao novo curso. Temos que axustar todo o que ten que ver cos protocolos, temos que seguir traballando na dotación de recursos e na posta en marcha de diferentes plans, como pode ser o plan de benestar emocional, o plan Recupera, onde, por certo, achegaremos a partir do mes de setembro en torno a 1.250 profesores aos centros educativos para traballar na recuperación daqueles contidos e no impulso daqueles contidos que debemos impulsar ou que quedaron mal desenvoltos ao longo da pandemia. En definitiva, foi unha toma de contacto inicial que vai posibilitar comenzar o novo curso de xeito planificado e organizado.